podes agardar un minutiño por si trae. Mira, sí. Hola. Hola, boas tardes a todos e a todas. Gracias por acompañarnos nesta mesa de proxectos. Vou presentar os primeiros participantes que veñen do CEI Plurilingüe de Chancelas, en Pollo, e nos van contar o seu proxecto sobre a escrita na radio e na televisión escolar. Ele é Javier Prado Espiñeira, mestre de primaria con especialidade de audición e linguaxe, músico e informático e tamén cunha ampla experiencia impartindo formación de radio e televisión. E ela é Alicia Álvarez, especialista en música e xefa de estudios do mesmo centro. Deixo-vos con eles e logo facemos o cambio das outras persoas que van intervir. Gracias. Sí, hola, hola. 1, 2, sí. Escoítase? Escoítase? Sí, escoitades? Sí. Radio? Sí. Radio? Sí. Benvidos e benvidas entón a este programa de radio escolar de asesoría de bibliotecas estelares, porque isto xa non é escolar, é estelar, e a esta ponencia aquí Alicia e Maiseu Javier, que se titula A escrita na prensa, radio e televisión escolar. Pero eu penso que incluso poderíamos chamar así un pouco máis guai a biblioteca escolar como plataforma multimodal, que sona moito mellor. Plataforma multimodal porque imos falar da radio, neste pequeno programa de radio improvisado que imos facer aquí, que acaba de xurdir agora a necesidade de que sexa un programa de radio, de televisión, seguro que nos están seguindo polo streaming, xa non é televisión, é Twitch, unha cousa así, e tamén da prensa escrita, por eso traemos aquí papeles. E, bueno, queremos contarvos de onde vimos. Nos vimos do CEI de Chancelas. Entonces, bueno, aquí temos a Alicia, que é a xefa de estudios do noso centro, e ademais tamén é a mestra de música. Eu só son un mísero mestre de primaria. Quería preguntarche, contanos un pouco de onde vimos. Mísero mestre de primaria que nos lía a todos e a todas. Vimos de Conbarro, o CEI Plurilingüe de Chancelas, un cole pequeno, 198 alumnos, as aulas petadas de xente, de nenos e nenas, e 18 mestres. Antes de nada, decir que vimos a compartir a nosa experiencia de lectoescritora, de radio, prensa e tele, pero sobre todo decir que o froito de toda a experiencia é a nutrición o enriquecemento de moitos anos de formación, logo de compartir experiencias con seguramente de todos vos os que estades aquí, de estar indagando nos blogs dos colexios, en formación permanente con profesionais da educación. Tivemos formación con Estela, que hoxe xa que a temos aquí, con Laura Benítez, Gonzalo Moure tamén visitou o noso cole. Entón, todos esses aprendizaxes fixeron darlle forma ao que hoxe vos vimos a contar aquí. Esas aprendizaxes, Alicia, que me encanta escoitarche falar polo micro, porque alá polo 2017, non sei se te acordas, estábamos aquí, eu estaba aquí falando da radio escolar, do que me gustaba facer radio nas escolas, e Alicia estaba sentada por aí, con ese mismo micro, exactamente. E como non me vou acordar? Sí, dixeches algo así como, como farías ti para facer un programa de radio así cos nenos? E eu dixenche, como te chamas? E empezou todo aí, un diálogo aquí diante de todos. Hola, eu chamo-me, hola Alicia, que tal, benvida aquí ao noso programa de radio. E a partir de aí dixemos os compañeros de Chancelas, a este temos que traelo ao cole. Empezamos, non nos imos adiante. Vamos a explicarlo aí pouco a pouco. De onde partimos? De onde partíchedes? Porque eu ainda non estaba aí. Pois vou a contar a miña experiencia. Hai 11 anos eu chego a Chancelas destinada como mestra de música e o equipo directivo propónme continuar con unha actividade de radio que se viña facendo dende había uns anos, non?
Entonces eu digo, son de música, pero nunca fixen radio, nunca tiven unha mesa de... No, tranquila, é super fácil, malo será. Cando chegue o momento xa entre todos... Entonces, nada, o único que me dan, que era unha grabadora potentísima, que despois veu Javi o Cole e dixo, pois é unha boa grabadora, eu nin idea, porque con eses medios nunca traballara. Entonces, aí está a grabadora. A actividade chulísima. Asignárome unha hora cos nenos de sexto e tamén algunha alternativa. Entonces, aí eu, con ese pequeno grupo, pois íbamos á biblioteca, era un pequeno club de lectura. Compartíamos lecturas, gustos, que nos gusta. Entonces, a actividade estaba un pouco organizada polo CEI Pazos de Reis en colaboración con a Radio Municipal de Tui para facer animación a lectura e recomendacións lectoras. E dice, bueno, pois nada, líamos contos, facíamos un guionciño, gravábamos. Cando chegou o momento de gravar... Pero así, sin formación ni nada. Colleches a grabadora, buscaches o botón vermello... Autodidacta. Autodidacta, total. Sin formación, con moita ilusión, eso sí. Cando chegou o día de presentar o programa, 15 días antes estaba feito, que hoxe o mellor o día anterior ainda estamos editando o programa, pero daquela, digo, teño que telo todo controlado. 15 días antes, sudando, Vamos a escoitalo, porque está aí ese primeiro programa, non? Que ademais é unha recomendación lectora de un libro de Gonzalo Moure, que está hoxe nas jornadas. Sí, Palabras de caramelo. Damos aí moldes a escoitar, a ver como sona esa primeira grabación feita polos nenos e as nenas coa grabadora. A ver que se escoita por aí. Sí. Esa era a música de cabecera que ainda sigue existindo. Isto, digamos que ti tiñas que montalo, esas grabacións que facían os nenos, como coa Audacity ou de algún xeito, non tiñas unha mesa de mesturas, nin... Nada. Con esos ordenadores tan modernos que se veían aí, non? Sí. Había un que era así a manivela, creo, cosas así. A ver si sona por aí. Podes avanzar un pouquiño porque a introducción agora... Antes os programas eran de 8 ou 10 minutos, agora xa son de 5. Logo con eles pensar a música que lle podía ir ben. O protagonista era un neno saharaui. É Cori, un neno de 8 anos que vive en Esmara, un dos campamentos de refuxiados onde habitan os saharauis no deserto arxelino. Cori non coñece os sons das palabras, é un neno sordo e as interpreta polo movimento dos beizos, de tal xeito que o seu nome é labios redondos, boca estirada, Cori. Asiste a unha escola Gracias, especial. Moldes. Xa nos facemos unha idea de que realmente grababas ou grababan un neno, grababan outra e despois ti aí tiñas un puzzle gigantesco, non? Sí, que tiñas que un montar. panorama, porque logo a hora de descargar da grabadora, pois eso, que non controlaba un montón de carpetas. A primeira vez, logo xa, o segundo foi mellor e ese ano, pois, ao final de todo era unha experta. Gustaba yo o alumnado, te seguiches porque lle gustaba facer eso. Sí, claro. Gustaballe moito. Como evolucionou a cousa? Como foi evolucionando? Bueno, pois daquela, que o seguimos facendo agora tamén, no cole xa había obradoiros temáticos. Unha vez a semana, durante 2 horas, os nenos van rotando por distintos obradoiros temáticos. Se traballa filosofía para nenos, arte e literatura. Eu fixera o primeiro ano, fixera o de arte e literatura. Cociña, lóxica matemática, obradoiros potentes. Nós cando chegábamos ali, cando chegan agora os profes, dicen que eres bo, que che gusta. E a partir de aí traballar contidos do currículum. Que pasa? Nos demos conta que, claro, se a actividade de radio só estaba dirixida a un pequeno grupo, ao alumnado de sexto, tamén era unha pena non abrir máis o campo de experimentar coa radio. E dixemos, bueno, pois entonces para o ano, a mí me encantaba o de arte e literatura, que me encantan as manualidades moito. Pero dixemos, bueno, pois propoñemos un de radio. E un compañeiro tamén propuxo un de prensa, pero así como por casualidade. Nos parecían interesantes e a raíz de aí seguíamos facendo radio, pero sin espacio, non teníamos espacio para gravar, que aquilo era outra odisea, ir polas rincóns do cole e gravamos en tempos de ocio, no recreo, salimos perfecto, pero moito ruido, e así buscando
Pero ti eres a profe de música, non eras a encargada da biblioteca tampouco, non? Era a biblioteca o punto de partida? Salían? Empezaban, non, xa salían moitas cousas interesantísimas e eu formaba parte do grupo de biblioteca. O sea, que nese momento cando creo que empezades a darvos conta de que aínda hai que se ve que non son espacios prestados porque había intromisións na clase de religión ou de inglés ou así, dadesvos conta que a Biblio é o eixe vertebrador, non? Onde empeza a funcionar todo. E esas imaxes de aí arriba, porque eu cando cheguei xa había esa Biblio que se veía abaixo, esas imaxes de aí arriba eran a biblioteca que tiñades? Así? Sí, pero que non digo que non sexa, entrañable. non digo que non sexa bonita, pero Bonita non era. Era unha biblioteca viva, que facíanse moitísimas actividades. Mira, aí temos a Manuel Lourenzo, que foi un escritor do que fixemos nós unha recomendación lectora. Ademais, fora meu profe de instituto, Javi. Ah, que guai. Sí, fíxeme moita ilusión telo ali. E nada, pero a partir do ano 16-17, o curso 2016-17, empezamos a formar parte da rede de centros de Plan B. Entonces, isto foi un puntazo. Este feito posibilitou unha importante transformación da biblioteca escolar. Entonces, deu pé a un forte traballo a prol do fomento da lectura e da mellora da competencia lectora e escritora. Que pasa? Claro, eu cheguei e vin esa biblioteca. Ali, non sei se podedes ver que hai un cristal, hai unha cabina de grabación, temos aí a Radio Chancelas, que como se chama a nosa radio. O primeiro día que cheguei había unha parede, non había nada. Sí, esa foi a segunda fase. Na primeira fase tiramos un tabique. Eres moito de tirar tabiques, moito, sí. Para desestresar así con unha maza. E que xefa de estudios, ollo. No, sabes que pasa? Que tiramos un tabique e ainda así nos seguía parecendo un pouco pequena. Logo, na segunda fase, volvemos a tirar outro e montamos a radio que se ve ali ao fondo. E aínda hai un tabique máis que aí non nos van a deixar. Sí, mirade. Que está a sala de profes. Xa me está vendo a directora agora. Sí, a máquina de café da sala de profes está detrás desta parede, xusto, aquí. E claro, eu propúxenlle, tiramos o último tabique que nos queda e arranxamos noutro sitio a sala de profes, pero de momento non se fixo. Claro, aí temos a Biblio como eixe vertebrador, non? Claro, pero é importante, pero nos fixeron falta cartiños. Claro. Entonces, a dotación económica que nos aportou o Plan B foi superimportante para comprar fondos, mobiliario, formación, agora sí que xa empezamos a falar de formación de mestres, formación de alumnos tamén, vale? E xa dende aquí parten moitísimas... A biblioteca se converte no centro do cole. Aí está. E aparecen aí os actividades que se proponen na biblioteca voluntarias en tempo de ocio dos nenos, actividades que chegan ás titorías, aos mestres, ás familias, e, bueno, que as familias tamén formámolas coa nova metodoloxía que a partir dese momento empezamos a levar a cabo no cole. Mira, poñemos aí claro que se convirte nunha plataforma de comunicación multimodal. Esa modificación tan grande da biblioteca permítenos ter un estudio de radio en primeiro momento e permítenos empezar a sacar novas ideas dende aí e o contexto que favorece ese desenvolvemento das alfabetizacións que escoitamos hoxe tamén falar a Piu da alfabetización mediática e informacional. Pois é nese momento porque que se produce aí? Un cambio de que? Un cambio organización do centro. Entonces, bueno, cambiamos casi todo. Casi todo. Vale. Os tempos. Os tempos. Primeiro, cambios no horario, aínda que, bueno, nos a inspección yo contamos todo, todo. Entonces, fixemos os horarios e, claro, nesas 2 horas semanais necesitamos a máis profesorado nas aulas, porque se queremos reducir o grupo de alumnado, necesitamos máis profes para dividir aos nenos en pequenos grupos que vayan rotando durante todo o ano polos distintos obradoiros. Como facemos? Interclases, mezclamos antes polos ciclos, infantil, primeiro, segundo, terceiro ciclo. Agora hai 3 grandes grupos de obradoiros. O obradoiro de infantil, están as minhas compis de infantil, o obradoiro de primeiro, segundo, terceiro e cuarto, quinto, sexto, no que se mesturan todo o alumnado. Claro, un ano son os pequenos, outro ano son os maiores, entonces é unha actividade potentísima. Pero fan falta medios aí, non?
fan falta medios para facer todo eso. Non só é convencer ao equipo directivo e convencer a xefa de estudios de que se pode facer, sino que algo de medios fan falta, non? Sí, claro. Logo, antes de que pases, bueno, Sí? espacios. Os espacios, eso non? sí. Que era o último punto. Que hai que preparar os espacios. Entonces, o noso cole foi e segue sendo creador de ambientes de serenidade e armonía, é dicir, ambientes agradables nos que nos permitan seguir aprendendo. Entonces, houbo cambio de, bueno, mobiliario, como vedes aí, cores clariñas, todos os rincóns do cole son zonas de aprendizaxe, dotadas de material para que os nenos sexan autónomos e sigan aprendendo. Debaixo das escaleiras, que era un sitio cheo de plantas así un pouco feucas, pois nada, un pouquiño de tarima, uns coxíns, uns libros, e unha lampariña e sitios que nos deixan seguir aprendendo. Claro, nese cambio eu creo que xoga un papel importante, ademais do que decías do plan B, entrar en plans como Radio na Biblio, non? Que é un plan que saca a asesoría de bibliotecas escolares que nos permite crear, bueno, o que vedes aí arriba, que está na outra foto que se veía, que é a nosa emisora de radio escolar, Radio Chancelas. Pero pouco despois chegou outro espacio que é o que nos permite facer unha transformación potente nesa plataforma que decimos multimodal, porque nos permite sacar distintos medios, multimodal ou multimedial, como se quera, ou transmedia incluso, non? Que é o espacio dedicado ao plato de televisión que vedes aí abaixo. Ese é o noso Rabi TV, Rabi a mascota da nosa biblioteca, e podedes ver aí que, bueno, pois xa temos unha equipación que nos permite que os nenos e as nenas vayan aí a traballar. Esos cambios son importantes, pero un cambio moi importante tamén é o da aparición do alumnado como técnico. Dentro das cousas que comenta Alicia que se fomentan no noso cole, por suposto, é a autonomía e a liberdade do alumnado para deambular polo centro e usar os recursos que temos, dispoñer de todas esas cuestións, neste caso máis técnicas, como pode ser unha radio, unha tele, e empregalas para realizar aquelas tarefas que nos pedimos. Eso é moi importante. Entón, hai un momento no que o alumnado, pois neste caso maior, de quinto e sexto, aí vedes un carné dunha alumna que é unha técnica de radio e posteriormente de tele. Cando eles necesitan facer un programa de radio, eles ou elas baixan directamente á biblioteca, unha vez que teñen o guión feito, unha vez que teñen ese traballo de aula feita, e fano. Pero se quere ir un neno ou unha nena de primeiro de primaria ou incluso de infantil, poden dispoñer dese alumnado para axudarlles a traballar dentro dos estudios, non? Eso é moi importante que... É chulísimo, además, os pequenos suben, necesitamos un técnico. Entonces todos os técnicos se pelean por baixar a parte... Hai que ter en conta que é moi importante a implicación do equipo directivo. Sin esa posibilidade é moito máis difícil facelo, non? E tenlo en conta, que as aulas non son espacios estancos onde os nenos teñen que estar ali encerrados ás ordes do mestre, sino que unha vez que lle pedimos traballar en algo, pois eles poden dispoñer de todo o centro. Eso, no noso centro, pois faise dende as primeiras edades, dende que teñen 3 anos entran na escola, eles xa detectan esa posibilidade, non? Claro, ese apoio da dirección é importantísimo porque, o cambio nos horarios, non? Logo, para que da biblioteca saian cousas interesantes, hai que preparalas. Entonces, o equipo de biblioteca, sobre todo a coordinadora de biblioteca, necesita horas de biblioteca e un montón de traballo que xa tiña que estar toda a mañán ali metida dentro porque o chollo, xa sabedes. Entonces, se non temos un respaldo da dirección, non se pode facer moito. Bueno, pois, debido a eso, debido ao respaldo do Plan B, da asesoría de bibliotecas, o respaldo do equipo directivo, a unha idea clara de por onde ir dentro da escola, pois chegamos á actualidade, non? A onde estamos hoxe en día. Onde estamos hoxe en día? Bueno, pois nada, como nos demos conta que funcionaba xenial estes obradoiros, sobre todo de prensa, radio e televisión, dixemos, estos son fixos todos os anos, e despois os demais poderán ir variando. Ainda que hai algúns fixos tamén, como de filosofía para nenos, que tamén ese é un dos clásicos. Notase, verdad, Javi, como van evolucionando os nenos cando... Podes contar esa anécdota que me contaste outro día do alumno novo? Mira, é casi un pouco de casualidade. O ano pasado, dentro da biblioteca, decimos que o PDI do centro era os medios de comunicación. E casi de casualidade, un pouco, pois descubrimos que
o que dice Alicia, non? Esos medios viñeron para quedarse, porque eran moi enriquecedores. Este ano entrou un alumno novo na miña clase. Este ano teño a clase de quinto de primaria. Este alumno ven de outro centro, onde traballan dun xeito máis tradicional, por decirlo así, non fan este tipo de traballos. Pedimos para un traballo co Concello de Combarro, de Pollo, perdón, pero sobre Combarro, pedimos facer unha entrevista aos seus maiores. E mentres que o alumnado que leva dende infantil no cole fai unha entrevista onde introduce a persona, pregunta, hola, bos días, estou aquí con miña boa, hola, boa, saúda, quería facerche unhas preguntas sobre... Falan de todo eso, explican perfectamente. O alumno que ven de fora, que é un alumno moi, vou utilizar esta palabra que antes Piu dixo que adiós, competente, non competente lector, competente curricular, moi ben, facía moi ben as tarefas, é un neno moi bo tamén na clase, moi bo compañeiro. Ese alumno chega coa persona maior que vai entrevistar e dille, dime todo o que sepas de Combarro. Esa é a entrevista. Dura máis ou menos o mismo, 2 ou 3 minutos, pero o home, que encima se pon nervioso porque ten que contestar yo seu neto e tal, empeza un momento que empeza a decir, yo non sei si isto é o que quere teu profe, sabes? Porque claro, e o neno non lle contestaba nada, e non hai despedida nesa entrevista, non? Cando os outros nenos despiden dicindo, pois... Presentan tamén. Presentan, moitas gracias por contestar as miñas preguntas, vémonos noutra. Algún incluso empeza dicindo, estamos en Radio Chancelas, ainda que estaba entrevistando na súa casa, non? Pero xa tiña tan metido, é unha tipoloxía textual a da entrevista, non? Na entrevista na radio ou na tele. Eso danos lugar a varios formatos textuais, que é o de que estamos falando xa aquí, non? De escribir. E nos acabamos convertíndonos en produtos que chegan a unha página web que creamos que se chama Chancelas Informa, pero, Moldes, se clicas na imaxe desos nenos que son de sexto agora, vemos aí un Estaban entrevistando producto. a unha mestra de infantil. Vai abrir un vídeo aí en YouTube para que vexades un exemplo, non? Este é un produto que é un telexornal feito, neste caso, polos de cuarto do curso pasado, non? Bos días, benvidos ao telexornal de cuarto B. Hoxe traemos as últimas novas do Colexio de Chancelas. Pódelo poñer en grande, Comezamos por favor. xa cos meus compañeiros e compañeiras. Adiante! Encóntrase un gatiño ferido e refuxiado debaixo dunha árbore en Cei Pluringues, Chanceras. A clase de cuarto A atoparon ao gatiño na rampa de preto do muro do cemiterio. Estaba tumbado, ferido e sediento. Tiña unha mordida na pata. Os rapaces pensaron que se refuxiarían no motor dun coche para ter máis calor. Vedes que está mirando a pantalla, non? A cámara. Agora, Antía vai Lógicamente non entrevistar sabe a de Alicia. memoria o que está dicindo. Hola, Alicia, que tal estás? Mira, Alicia xa está acostumbrada a que entrevisten. Non, que te poñen nervioso, Ás veces dinte polo Como pasillo. reaccionou o gato cando colleches? Bueno, pois o gatiño estaba moi asustado, estaba Podes temblando. cortar, Podes cortar, Moldes, gracias. Xa casi... Que dicen, voute a facer unha entrevista, e que me vas preguntar para ir preparada? E dice, entonces poste nerviosa, igual que aquí agora xa estou máis relexada, pero sempre te pos nervioso, pero atácanos por todas partes. Bueno, vedes que aí hai varias tipoloxías textuais. Por unha parte está nova para facer un telexornal, pero se vos fixaxedes, a nena falaba mirando para a pantalla, porque veremos agora que ferramenta empregamos, ou que ferramenta empregan eles e elas, que só hai que explicarlle como funciona. Pero, Molde, se podes, clica aí onde pon Chancelas Informa, que vai abrir unha página web. Gustaríanos ensinar, pois, dende aquí un pouco mellor, dalle aí as cookies, xa sabes, acepto, sempre hai que aceptar. As galletas son moi boa cousa, hai que aceptalas todas. Aí. Vais un pouquiño. Si vedes aí xa pon televisión, prensa escrita, radio, son os produtos que van salindo non só neste caso dos obradoiros, sino do PDI que fixéramos o ano pasado e que descubrimos que eran altamente nutritivos para os nenos, que lles permitían aprender unha variedade de tipoloxía textual infinita, porque nos medios de comunicación podes escribir todo tipo, dende literario a non literario, dende cousas feitas para a oralidade puramente, como pode ser falar diante dunha cámara ou diante ou na radio, incluso facer videotutoriais. Ímolo ver un pouco máis en detalle. Vamos a seguir coa presentación. Moldes. Mira un momentiño, Javi. Dime. Dicir que
o traballo do claustro é importantísimo. Temos a sorte de ter un claustro super traballador e moi unido. Entonces aquí repartimos un pouco tarefas. Houbo profes que dixeron, bueno, pois o primeiro trimestre eu coordino prensa. Entonces, nos 3 grandes grupos de obradoiros, o coordinador pois iba pedindo material e lle daba forma. Claro, cada profesor se facía cargo un de prensa, outro de tele, outro de radio. Entonces iban rotando polos trimestres para non cargar solamente a un compañeiro. Menos as de infantil que fixeron todo de todo. Entonces elas, ademais que é super complicado, porque non é o mesmo facer, digo polo traballo, os resultados son igual de vos ou mellor. Claro, neste caso eu creo que o importante é que teñades en conta que todo alumnado pasa por todo e todo alumnado se entera do que está pasando no cole, porque despois ven o telexornal dos de cuarto que fala de cousas que pasaron, xa bichedes o do gato, pois había outra entrevista, pois houbera unha plaga de velutinas, pois a uns nenos que puxeron unhas trampas para as velutinas, despois é unha cousa que se convirte en circular, non? Están desexando pasar polo obradoiro de radio, polo obradoiro de prensa, van pasando así, porque estas actividades, ao final, que sucede con elas un pouco, Ali? Bueno, pois mira, ferramenta chulísima e potente para traballar a oralidade e a escrita, sobre todo un pouco o que dicían os xornalistas ao principio, é un traballo colaborativo no que precisamos de todos. Entonces, aí tampouco se poden ver os distintos niveis que teñen os nenos. Todos somos necesarios e todos temos que facelo ben para ter un bo resultado, non? Tanto nun programa de radio, na tele ou na escrita. Son experiencias que levan a aprendizaxes significativas. Bueno, é un traballo eso, pois puramente competencial, o que dicías ti antes. Solo un apunte, porque decía Estela, que somos vigosquianos, que achegámonos á zona de desarrollo próximo, os nenos saben, coñecen a linguaxe, por exemplo, audiovisual ou a linguaxe radiofónica, tamén a linguaxe de prensa, non? Van a facer o xogo este dos erros que comentaba ahora Piu. E cando chegan ali, van un pouco máis, porque coñéceno dende fora, pero aí coñéceno dende dentro. E pensade o que significa eso a hora de escribir os guiós, a hora de facer, non? A ver, todos xuntos conseguense logros máis difíciles que se ti estás solo. Efectivamente. Danse casos de nenas e nenos que pon aí, non? Eleva a autoestima e a motivación. Nenos e nenas que cubrindo exercicios nunha folla, nunha ficha ou nun libro non son vos, porque, bueno, non todo o mundo se lle dá ben eso. Sin embargo, falando diante dunha cámara, falando na radio, son igual de vos que calquera, porque aí todos podemos facer o que sabemos facer ben, que é falar, non? Ainda que nos poñamos nerviosos ou nerviosas. É así, non? Bueno, pois nada, que ao final o que queremos é que sexan capaces de comunicar algo que todos entendamos, non? Con un léxico que todos podamos entender, que eles mesmos se van correxindo. Ás veces grábanse, escoitense e dice, oi, repetí mucho e... Bueno, pois vamos a darlle unha volta. E son super exixentes eles. Mirade, queremos contarvos un pouco os procesos, non? Porque estaredes pensando, bueno, pero haberá aí uns procesos ou de algún xeito, non? Eu quería poñervos, non hai un vídeo aí, Moldes, ao lado desa foto que tiñamos posto antes aquí. Non aparece un pequeno vídeo? Non sei se vedes esta imaxe, pois son nenos de segundo de primaria no obradoiro deste ano, que son obradoiros interciclos, están os nenos de primeiro, segundo e terceiro. Eles están facendo un pequeno guión dunha entrevista, entón teñen como unha especie de storyboard, son 4 viñetas. A primeira viñeta escriben un pouco a presentación, a continuación escriben pois as preguntas, nas outras 2 viñetas e ao final unha despedida. É un xeito sinxelo de ordenalo e velo claro para antes de facelo, non? Non está o vídeo, Moldes, aí. Na seguinte, non? Na seguinte? Hai outro. Teño que darlle aquí. Vale, dalle aí un momento. É moi curtiño, son 10 segundos, pero creo que vexades como elas teñen o método. A nena que está diante da cámara ten 5 anos, é de primeiro de primaria. A ver se funciona ese vídeo. Cargo dende fora. Sí, é moi pequeno. Está grabado, sí, con móvil. Sonido grabando. Cámara grabando. Entrevista, toma 2. Hola, chámame Álvaro, eu... Para que vos fagades unha idea,
son nenos de primeiro, segundo e terceiro, que están sentados nas cadeiras para facer a entrevista son de terceiro. Esa nena que está diante da cámara, que era de primeiro, foi a primeira en acabar de facer o guión, e fixo unha entrevista super guai, que lle preguntaba a súa compañeira por unha viaxe de... Sí, dime por aquí polo pinganillo que quedanos pouco tempo, creo. Que acababa de facer a súa compañeira, non? O método importante, que teñan un método que sexan capaces de repetir. Nese caso é televisión, pero os procesos repítense igual para televisión, para radio e para prensa. Primeiro, hai unha fase de planificación, onde repartimos as tarefas. Ti que vas facer? Pois eu quero gravar coa cámara. Ti que vas facer? Eu vou a ser entrevistado. Eu vou estar na mesa de mesturas. Eu vou a facer a parte dos pasatempos da prensa. Hai un momento de ideas que poñemos en común, que falamos, que decía Estela, podemos utilizar a pizarra, se somos maiores podemos utilizar un ordenador, poñelo nun documento, senón nun papel, un guión. Se son máis pequenos, ainda non teñen escrita, e non che interesa introducir a escrita como tal, a través de debuxos. O outro día gravamos un contexto fantástico dun restaurante, e era a través dunha imaxe. As nenas fixeran unha imaxe dunha situación que iban a comer peixe, e despois representaron na tele, non grabando. Unha vez que temos eso, pasamos unha fase de desenvolvemento do produto. Aí buscamos a información. Imos á biblioteca, é un lugar onde podemos documentarnos, onde podemos ver nos libros, onde podemos buscar en internet, e facemos ese proceso de alfabetización documental e informacional. E despois ven o resultado final, que cando xa o temos montado, como ese telexornal que vichedes aí. Nese momento final hai unha parte importante de todo este traballo que tanto nos programas de radio, como na prensa escrita, como nos vídeos, despois velo na clase, comentalo dun xeito positivo, ver o que aprendimos, que nos gustou do que fixemos, que nos parece interesante, porque aí o neno e a nena é cando empeza a autocorrexirse. Moito máis que se ti lle dices de xeito negativo, pois eso non estaba ben. El non ten ese concepto, pero cando vexe algo que non lle cuadra ou non lle gusta, ou que non está dentro da súa linguaxe mediática que temos na cabeza todos, eles van a correxirse. Entonces, para a seguinte, van a mellorar. Poñemos un par de exemplos de como traballan os nenos de xeito autónomo. Dalle o primeiro vídeo este. Veu María Lado a facernos un obradoiro de poesía, e sempre que ven alguén coñecido ou menos coñecido, aproveitamos para entrevistarlo. Hai que aproveitar. Entonces, dalle ese YouTube, porfa, o que pon exemplo traballando na radio. Queremos que vexades ese proceso, outro proceso, como fan para gravar na radio, non? Xa veredes, son nenos, neste caso de quinto, estaban en quinto ainda. Estaba aí o minuto posto que había que ir. Bueno, nada, pois corta o moldes porque é moi longo. No enlace do vídeo viña exactamente o minuto que había que ir. Simplemente o neno que está detrás da mesa de mesturas pois comenta, todos preparados, 3, 2, 1, e empeza a falar. El ten o seu guión ali, hai 4 ou 5 personas, e comentan un pouco, non? Empezan a entrevistar a María Lado. Poñede o de vídeo, que tamén se ven distintos nenos de distintas edades facendo para que vexades. En distintos sets, non? Aí no plató de televisión temos un set dedicado ás entrevistas, para que vexades tamén que o fan nenos de distintas edades. Un set dedicado ás entrevistas, outro set dedicado aos telexornais. Hola, chámame Isabela, estou aquí con Jais na botica de segundo que nos vai falar da menta. Cal é o seu nombre científico? Menta pigmenta. Para que se usa? Se usa en funciones, contra tesoros... Nenos de quinto, e tamén é importante destacar que os nenos autofórmanse uns aos outros. Eso que vos decía dos técnicos, eles en cascada, unha vez que saben facer, son os que mellor lle explican aos compañeiros que é o que teñen que facer aí. Mirade como preguntan e como lles contestan. Eu só son un observador e un mediador. Yo voy después de quién. Del sonido. Primero yo digo, cámara grabando. Y luego tú. 1, 2, 3, ya, cámara grabando. Sonido grabando. Acción. Toma 3. Nueva mesa de ping-pong. O Colexio de Plurilingüe Chancelas compra unha nova mesa de ping-pong. A mesa de ping-pong chegou ao cole de Chancelas en San... Javi, 2 minutiños, Sí. Menos.
Vale. Vedes que aí eles gravan, explícanse os uns aos outros, non? Pois é realmente o método que vamos seguindo. Bueno, vamos a pasar porque queríamos ensinarvos dentro de isto os exemplos de texto. Vedes ese aparatiño que está aí, é unha tablet, é unha cousa que se chama teleprompter, é unha cousa moi sinxela que reflexa, na tablet o texto ponse en modo espello e reflexase así e vai pasando. Pois iso que fai que eles lean as noticias que eles mesmos escribiron, pois no caso deste de ordenador, e pasarono aí á tablet, copiarono, pegarono na tablet, e eles autoxestionanse. Si son pequenos, pois fanllo os maiores. Vou vos poñer aquí exemplos de guións. Este é un guión de programa de radio feito polos nenos, non está para nada tocado por min, son nenos de sexto que estuveron traballando comigo e claro, chegaron, digamos, a este nivel de guión. É un guión onde fan unha historia que é teatral, é dicir, que mezcla radio e teatro cunha aventura de escape room, porque fixéramos teatro e ademais fixéramos uns escape rooms, e estaban fascinados por eso, donde eles van interactuando. Vedes como pon aquí: hola chicos, parece vos ben vir a miña casa esta tarde a xogar a videoconsola? Vale, pois ata pronto. Inclúen os efectos de son polo medio, que eles mismos buscan en YouTube, e se vos fixades, dependendo de quen fale en cada momento, utilizan cores. Aínda que eu os fun guiando, eles mesmos chegaron a estas conclusións de que era o máis cómodo. Son documentos vamos ao outro lado. Son documentos compartidos, onde todos traballan xuntos aí nese documento, non? Eso chegase dun proceso de facer e de ir probando e de que é o mellor. Pois, mirade, o da nova para o teleprompter. Isto fixeron unhas nenas, falaban dunha nova que traballáramos con xirasois para facer unha pequena homenaxe sobre Ucraína, e vedes, están Alma, que non era Martina, Alma e Emma. Pois Martina di o titular, Alma di un parte do corpo da nova, elas poñeno así, e despois isto cópiano e pégano no iPad, neste caso, na tableta, que vai no teleprompter. Un pouquiño máis adiante, pois penso que estaba a entrevista a Carolina, que é a profe que víamos antes na foto, que anda por aquí tamén, donde, sabedes, outra tipoloxía textual completamente distinta. Volvemos á presentación. E tiñamos por aí outro exempliño máis, creo, non, Ali, que nos quedaba así. O exemplo da prensa, non? Rápido que nos están mirando xa. Radio, tele e prensa. Bueno, mirade, o exemplo da revista creo que tamén é interesante porque, claro, temos nenos de distintas edades que escriben novas que suceden no cole, maquetado por eles despois cun programa que igual coñecedes que se chama Canva. E, mirade, temos de todas as idades. Hai un exemplo dun informe que fan os nenos de terceiro sobre as merendas que se traen ao cole, donde fan incluso uns pequenos gráficos. Vedes, é un informe científico. Pero tamén temos un proceso de investigación dos nenos de infantil, de 5 anos. Un día houve unha inundación e vedes, está escrito por eles. E despois, como son uns bromistas, pois tamén nos puxeron unha serie de chistes. Aquí, vedes? Bueno, todo eso sale directamente, volvemos á presentación, todo eso sale directamente da biblioteca como esa plataforma multimodal, que é o que vos queremos ou queríamos mostrarvos hoxe, e aquí deixámosvos moitos máis exemplos que temos que se fixeron nestos 2 anos a base de traballar, pois un pouco de casualidade do PDI. O que pasa é que non nos dá tempo a poñer agora, non? Pero sei que comentaronme que esta presentación vai estar compartida con todos vos, entonces poderedes ver, temos aí, por exemplo, un spot maravilloso dos nenos de 3, 4, 5 anos, dos de 4 anos son, donde fan un spot sobre o 8M, o Día da Muller, boísimo, non? Donde defenden que tamén os nenos ou os homes poden encargarse do cuidado dos bebés e da casa. Temos unha entrevista á escritora María Canosa, temos máis telexornal, receitas, todo eso son exemplos de texto, porque antes, de algún xeito, levouse a escrita antes de levarse aí a eses medios. Unha curta sobre o que pasará co peixe e os plásticos en Combarro 2050, un programa de investigación de terceiro de primaria, e despois vedes aí que temos, pois,
conversando con Florencio Delgado Gurriarán, é unha recreación teatral, non? A través da radio. Chulísima, chulísima. Merece a pena que escoitedes un pouquiño, porque sabedes que todo isto non sale da nada, sale tamén da investigación do que se fai noutros coles. Nos escoitamos outras canles de podcast de outros coles, vemos outras canles de YouTube onde fan vídeos outros coles e tamén collemos as ideas. Hai ali aquel do Farol, que está feito dentro da clase de música tamén de Ali, e está moi guai porque se combina a recreación do vídeo, onde os nenos moven os personaxes, os efectos sonoros grabados na radio. O audio e a grabación é toda feita na radio escolar, fixeron eles os efectos sonoros con papeles e instrumentos, e, bueno, interesante lo máis. E eu teño un apunte xa final. Mira, Molde, se lle dalle este que pon vídeo tutoriais como se fai. Porque igual pensades que isto todo queda en traballos dos nenos para o cole, para a clase, que queda aí moi bonito na canle de YouTube do centro. Pero isto representa unha utilidade real para o propio alumnado. Isto foi unha serie de videotutoriais que fixeron os de sexto antes de marchar para o instituto, onde explicaban como fixeron cousas interesantes que eles aprenderon. Como facer un gráfico en Google. Primeiro, temos que entrar ao Google Chrome e aquí nos puntiños á dereita vamos a ir a Drive. Para que vos fagades unha idea, esta nena fixe un texto instruccional e para iso fixe un guión dos pasos que tiña que seguir e o que tiña que explicar á cámara mentre o facía ela mesma co ordenador. Falamos dunha nena de 11 anos, 12 anos. O fixo, bueno, pois en sexto pouco antes de marchar para o instituto para que os nenos que chegaran a usar o ordenador aprenderan a facer algunhas das cousas que necesitaban, non? Corta, Moldes, xa, que vamos a rematar. Para que vexades que realmente ten unha utilidade na vida real, non? E con isto, pois, queremos E un bizcocho. darvos as gracias por escoitarnos e invitarvos a facer cousas dentro da biblioteca. Aí vos quedan as ligazóns das nosas canles e da nosa bitácora da biblioteca e da nosa página web do centro. A presentación vai quedar aloxada na página da asesoría en RedeB, así que poderedes consultar próximamente. Bueno, moitísimas gracias pola vosa intervención, é unha experiencia viva e super cohesionadora para toda a comunidade educativa. Moitas gracias, quedouse un pouco corto, penso que teríades para contar un montón máis. Bueno, pero a experiencia é moi interesante e moi amplia. Bueno, agora damos a benvida a Alexandra Pacheco, que é profe de Lingua e Literatura Galega no IES Xelmírez, en Santiago de Compostela. Ademais diso, ten unha ampla traxectoria como xornalista, posto que traballou na Televisión de Galicia, Radio Negreira e tamén en gabinetes de prensa e comunicación para o Congreso de Deputados e o Parlamento, gracias. E a súa compañeira, que é a coordinadora da biblioteca, Olga Iglesias. Bueno, dou paso a elas dúas. Vale, non sei se xa se me escoita, non? Sí, non? Bueno, eu quero que a miña filla estude no cole de Pollo, creo que nos imos a trasladar a vivir ali, porque estou moi gratamente sorprendida e como xornalista, pois máis aínda, non? Que sexades capaces de facer tanto. Olga máis eu vimos do IES Xelmírez 1, que supoño que moitos de vos coñeceredes, e vimos a presentar o noso PDI, Tecendo Identidades, que puxemos en marcha ao longo do curso pasado e que este é o segundo ano. Para facerse un pouco a modo de contexto, sabedes que o Xelmírez é un centro de enormes dimensións, tanto dende o punto de vista do alumnado, son case 1000 alumnos e alumnas. No claustro somos 100 profes e profas, e isto, bueno, que digamos que é unha oportunidade para poñer en marcha proxectos, tamén pode implicar importantes desafíos, como despois explicará Olga, pero que o que é incuestionable que é un centro que dende sempre estivo moi comprometido coa innovación educativa, que apoia moitísimo os proxectos e tamén moi comprometido cos nosos sinais de identidade, que non todos están, vale? Tanto coa lingua como coa cultura galegas. E creo que isto é importante destacalo, porque non todos temos a posibilidade de traballar
con este viveiro. Conta, ademais, con unha axenda absolutamente frenética de proxectos, actividades extraescolares, actividades complementarias, excursións, saídas, como dicía, un viveiro moi favorable para traballar por proxectos, pero tamén implica certas dificultades. Vale. Por que se chama o proxecto Tecendo Identidades? Vale, cando fixemos as primeiras xuntanzas a finais do curso 2020-2021 para pensar como poñer en marcha un PDI no que a biblioteca operase como motor, nesas primeiras xuntanzas de profesorado estábamos de acordo en que nas aulas o concepto de identidade non sempre se traballa dun xeito integrado, queda máis ben moitas veces deslavazado, ás veces só se aborda dende un único punto de vista. A iso súmase, ademais, a incuestionable influencia que exercen as redes sociais e os seus discursos monolíticos sobre a nosa rapazada no día a día. E de aí, que dende o comezo nos saíse a idea da identidade como tema paraugas, non? Como tema paraugas, tamén por esa necesidade que entendemos que debemos de asumir tamén os docentes e as docentes a hora de acompañar o noso alumnado de primaria, pero especialmente de secundaria, na construción da súa propia identidade, e tamén que, sen esquecer, que nesa construción ten moito que ver a nosa identidade como pobo, non? Como nos relacionamos cos nosos medios productivos, como somos cando emigramos, a nosa relación coa lingua, a nosa relación co noso patrimonio, e de aí xorde a idea de tecer identidades, buscando implicar tamén un tema paraugas que permitise implicar o maior número de departamentos posibles e o maior número de profesorado. Olga vai vos falar agora un pouco deses primeiros pasos, como foron a finais de 2020 e 2021 e comezos do curso pasado. E despois eu retomarei para contarvos tamén un pouco como artellamos e puxemos en marcha unha formación moi básica, pero unha formación en materia de alfabetización digital para o alumnado, e abordarei así algunha das liñas de traballo das 15 que se puxeron en marcha dentro do PDI. Boa tarde. Tal como vos comentaba Alexandra, é un centro grande, con un claustro moi numeroso e cunha mobilidade moi importante no cadro de persoal, porque o curso pasado que puxamos en marcha o PDI había 35 persoas novas no centro. Este ano hai, eu creo que entre 40 e 45, case a metade do claustro. Entón, é un centro tamén moi activo, no que a biblioteca é un motor, pero un dos moitos motores do centro, non é o único. Botar a andar en marcha un proxecto é fácil, porque hai dinámicas de traballo asentadas, pero ao mesmo tempo esta fortaleza é tamén unha debilidade, porque hai moito profesorado, non todo, lóxicamente, pero hai moito profesorado implicado nos proxectos, pero hai moitos proxectos distintos. Entón, é moi difícil meter baza, digamos, porque a carga de traballo é forte e a capacidade tamén é limitada. A actividade pensarámola no curso anterior, a finais do curso anterior, porque a biblioteca, despois de 2 anos de pandemia funcionando como aula, íamos recuperar ese espazo e queríamos darlle un aire novo e un pulo anovador. Entón, cando xurdiu a idea do proxecto de Tecendo Identidades, que acaba de comentar a Alexandra, pensamos tamén como explicarlle ao profesorado e como dar os primeiros pasos. E pensamos que era interesante redactar no verán un tríptico informativo moi sinxeliño, con indicacións, como vedes, moi elementais, que é un PDI, porque é un PDI, como, porque eliximos este tema, como quen debe participar, cando debe participar. Ese tríptico entregouse no primeiro claustro de curso, na carpeta que recibe o profesorado, que recibimos todos cos horarios, coa listaxe do alumnado, coas instruccións xerais do centro e demais. En ese primeiro claustro fixose tamén unha intervención brevísima para comentar que en breve comunicar únicamente que faríamos unha reunión próximamente, unha vez que foramos aterrando un pouquiño no curso.
O seguinte paso foi deseñar a cartelería que se instalou, que se colocou na sala de profesorado nos corredores do centro, para esa primeira reunión informativa que tivo lugar a mediados de outubro. A parte da cartelería, lóxicamente, o que mellor funcionou foi o boca a boca. Contamos coa axuda inestimable do equipo directivo e co equipo de traballo íntegro da biblioteca. Éramos 9 persoas para fomentar a asistencia á reunión e a participación no proxecto. E desa primeira xuntanza, moldes por favor anterior, desa primeira xuntanza saiu a idea de facer un documento compartido en Drive que estivo activo durante todo o curso, pero activo ao longo de todo o curso, e nel era unha especie de borrador no que cada docente ia poñendo o departamento ao que pertencía, o título do traballo, un resumo do traballo breve, alumnado implicado, contidos, estándares de aprendizaxe e temporalización. E dese primeiro borrador foi o punto de partida para que cada docente elaborase un documento de traballo para presentarlle ao seu alumnado co traballo que ia desenvolver. Esa é unha das propostas, vedes que están todos os puntos que comentamos anteriormente, os cursos, a temporalización, o produto final que se quería conseguir, que era algo que tamén nos parecía moi importante, non só o traballo, sino, lóxicamente, pensar de antemán que produto queríamos facer. Contidos e a porcentaxe que contarían cada materia na nota de avaliación, o peso que tería ese traballo na avaliación correspondente. Ben, dende o comezo do curso pasado tamén nos plantexamos a necesidade de coordinar dende a biblioteca algún tipo de formación básica en materia de alfabetización digital ou de destrezas básicas a nivel digital do noso alumnado. Si algo nos demostrou o período de confinamento e a pandemia é que os supostos nativos digitais non son tan digitais como pensábamos e hai moitísima diversidade en canto a competencia digital, sobre todo nos cursos máis baixos da ESO. Entón, dende a biblioteca, elaboramos unha presentación que é como unha especie de guión do que despois foron xurdindo microsecuencias didácticas coa idea moi ambiciosa e optimista inicial de impartila, de toda esa formación, poder impartila en todos os niveis, en todos os grupos, dende o equipo da biblioteca. Pero, ao final, non foi posible. O equipo da biblioteca apenas temos horas de biblioteca, temos moi poucas horas. Temos horas. Temos horas, pero non eran, a organización... Foi un ano un pouco de tolos, porque tivemos... O COJA e todo este tema, entón, claro, non... Lectura de familia... Estábamos no COJA. Un pouco desbordados. Entón, o que fixemos foi intentar, como puidemos, que garantir que nas diferentes materias implicadas no proxecto e nas materias TIC e nas horas de editoría elaborar como microsecuencias ou secuencias didácticas breves para garantir que os produtos finais ian a ter certa calidade e que durante o proceso de traballo que o alumnado iba a ter certa competencia, dado que a maioría dos produtos ademais se facían con ferramentas digitais, iban a ter certa competencia. Entón, fixemos así como un guión moi básico a partir do cal, por exemplo, aquí esta pequena unidade didáctica que creei eu, non todo o que cae na rede de Peixe, e que traballamos nas materias de linguas para distinguir as falsas noticias e traballar tamén con fontes fiables cando buscan información e demais. Os conceptos de censura e manipulación, que tamén son importantes nos tempos que corren e que para algúns dos proxectos eran relevantes. Cousas básicas como crear carpetas en Drive, pois iso que a nena de Chancelas facía ela mesma, ou se o soubera xa o utilizaría para eles, porque realmente son cuestións de tarefas moi básicas que nos parecen moi básicas e que damos por feito que as saben facer
e que despois moitas veces entorpecen e dificultan moito o traballo cooperativo, sobre todo cando está artellado en grupos e teñen que traballar ás veces dende a casa e demais. Como facer presentacións máis atractivas, entón facíanse unhas introducións e un manexo nas horas que permitía tamén o horario de TIC con aplicacións como Canva, como Prezi, Google Slides ou PowerPoint. Descargaban eles tamén modelos da rede e personalizábanos para os seus propios traballos. O tema das tipografías, que se traballa na materia de debuxo e que foron vendo que tipo de tipografías se adaptaban mellor tamén ao que estaban facendo. O tema de como usar os bancos de imaxe gratuitas que se poden usar libres de dereitos, que sí que é certo que este tema sempre o pasamos bastante por alto nos centros e despois atopámonos cando queremos difundir os nosos traballos, que temos certa de non sabemos se podemos ou non, porque montaron os traballos con imaxes que non son libres de dereitos, entón tamén demos unha formación básica en canto a iso. É importante destacar que a aula virtual do IES Fontexería, se mal non recordo, podedes entrar, ten moitísimos recursos precisamente libres de dereitos e enlaces a lugares onde poden acceder a eles. Cousas básicas, convertir arquivos a PDF, que síguense resistindo a convertilos e entregalos en PDF, comprimir arquivos, mudar os formatos, toda unha serie de tarefas, como ter todo máis ou menos organizado con ferramentas como Simbaloo nunha única pantalla de inicio. Tarefas que son básicas, pero que dende a biblioteca sí que nos tentamos que o alumnado que estaba dentro do PDI, polo menos nas diferentes materias e cos recursos que tiñamos, puidesen telos traballado. A mediados de curso, démonos conta que o blog da biblioteca non servía para o PDI, porque acabábase mesturando, o blog da biblioteca é moi activo, leva o Olga, entón publica todos os días algo, entón acababa mesturado todas as publicacións que ela facía no día a día con os traballos do PDI. Entón, decidimos crear un novo blog, tecendoidentidades.ieselmirez1.gal, onde podedes ver no menú, incluímos as programacións, os departamentos que traballan no PDI e despois agrupamos os traballos en identidade cultural, identidade de xénero e identidade medioambiental, aínda que moitas delas pertencen a varias das categorías, porque realmente traballouse a identidade de xénero e a identidade cultural, por exemplo. Entón, eu pensei que iba a poder navegar hoxe polo blog e enseñarvos cousas, pero non temos esa posibilidade, entón convidovos a que entredes vos e aí sí que está subida en todos os produtos finais e tamén os procesos de traballo das diferentes liñas, porque tivemos 15 liñas de traballo baixo paraugas do PDI Tecendo Identidades. Conseguimos implicar a todos eses departamentos que vedes aí, nesas 15 liñas de traballo, como vedes, das temáticas máis diversas, dende a identidade laboral, a María Casares Galega Universal, Podestrelas, todos son títulos de proxectos que traballan co paraugas da identidade. Non me dá tempo tampouco a entrar nas 15 liñas, pero creo que nesa infografía se ve bastante ben que houve moita xente traballando no PDI. Cando fixemos a infografía, ao principio fixémola un pouco para nós, pero despois, como nos quedou así un pouco chula tamén, dixemos, vámola a imprimir en grande, nun plotter xigante, e pendurámola no corredor máis central e visible que atopamos no instituto, porque ás veces, cando traballas neste tipo de proxectos, en institutos tan grandes, tes a sensación de que ninguén se está enterando de nada. Entón, a todo mundo lle soa de Tecendo Identidades, pero os que non están implicados non saben moi ben o que estamos facendo. Entón, dende mediados do curso pasado, tamén creo que é un elemento de motivación para o alumnado, cada vez que entra no instituto, ver que está aí o seu traballo proxectado. E agora voume parar moi brevemente en 6 das liñas, empezo por aquí, 6 das liñas de traballo, que poderían ser outras as que comente, porque todas estiveron xenial, pero escollimos estas 6 para que vexades a diversidade de niveis que traballaron no PDI e tamén a diversidade de materias, e aí sí que agora vou ter que contar
coa axuda de moldes, vale? Como vedes aí, empezamos por conquistando a identidade. En Conquistando a Identidade, o alumnado de cuarto da ESO elaborou un libro de texto. Non sei se podemos velo, pero sí, investigou un pouco. O que se pretendía era crear un libro de texto alternativo aos libros de historia, aos que estamos acostumados, onde a muller, a identidade de xénero, e as mulleres en xeral ocupan bastante pouco espazo. Entón, o propio alumnado elaborou as súas propias unidades didácticas e montouse a partir das súas unidades con exercicios, tarefas e microproxectos un libro de texto que non sei se poderemos velo, pero non ten nada que envexar a calquera libro de texto cos que traballamos habitualmente e ao revés, incorpora contidos que habitualmente están invisibilizados ou diluídos nos libros de texto das editoriais. Non sei se podemos velo, senón pasamos ao seguinte. Pero antes podías ir. Sí, antes vímolo. A verdade é que a primeira vez que vimos o libro, non en PDF, quedamos moi gratamente sorprendidas, non? E foi unha das primeiras cousas que se publicaron no blog de Tecendo Identidades. A ver se podemos recuperar a presentación. Vale. Sigo moldes ou sigo para o seguinte ou intentámolo? É unha pena que non se poida ver, pero... Ben, senón, a ver se podemos ver polo menos os vídeos dos demais. Vale, sigo. En Ben merezo que me coñezas, traballou alumnado de segundo da ESO da materia de igualdade. É un proxecto ao que temos moito cariño, porque además vai ter continuidade este ano nun plan proxecta, Donas de Sí. Vale, era este o libro. Baixamos un pouco. Vale, aí non se ven, algunha das unidades aparece un pouco en formato máis minimizado, pero son unidades creadas polo propio alumnado e o deseño e todo tamén é cousa deles. Tivo unha mínima revisión lingüística, pero a maior parte é creado por eles. Estes materiais tamén pretendemos darlles uso didáctico en cursos posteriores e con outros grupos de compañeiros. Entón, tamén enriquece o coñecemento de uns a formación de outros. En Ben merezo que me coñezas, dicíavos que o que pretendemos foi facer unha análise do Rueiro compostelán, da nomenclatura do Rueiro de Santiago de Compostela, ver onde están as rúas que levan nome de home, onde están as rúas que levan nome de muller, por que as avenidas e rúas principais son as que levan nome de home, por que os nomes de rúas de mulleres están relegados aos barrios das aforas. E o que pretendemos este ano é continuar co proxecto e crear un rueiro alternativo que queremos trasladarlle ao Concello de Santiago con propostas de cambio de nomes para rúas, a ver se nos fan algo de caso, se nos lo teñen en conta. Mulleres matemáticas traémoslo aquí porque é certo que ás veces nestes PDIs interdisciplinares e onde hai moitas materias implicadas, ás veces as compañeras de matemáticas, nas primeiras xuntanzas, que empezamos todos coa treboada de ideas, elas sempre din, vale, nós que facemos en matemáticas? É un exemplo de como integrar a identidade e o traballo coa identidade, neste caso de xénero, na materia de matemáticas. Entón, entrevistaron a 7 mulleres matemáticas da actualidade referentes no eido das matemáticas, os propios alumnos e alumnas, creouse unha canle de YouTube específica para as mulleres matemáticas e contrapúxose con un traballo de investigación sobre mulleres que traballaron no eido das matemáticas e das ciencias xa mortas e que históricamente estiveron máis invisibilizadas e deu lugar a unha exposición e a uns paneis moi interesantes que fixeron os propios alumnos para unha exposición no centro. Non sei se podemos ver o vídeo dunha das entrevistas, neste caso a Elena Vázquez Cendón, que é a decana de matemáticas da facultade, a decana da Facultade de Matemáticas.
E estes vídeos e os paneis este o vídeo. Alumnas de segundo A, estamos aquí con Elena Vázquez Cendón na Facultade de Matemáticas para facer unhas preguntas. Es difícil para unha mujer llegar a ocupar el puesto de decana. ¿Cómo respondió la sociedad a ello? Pois mira, son a segunda decana elexida, porque en algún momento houve como decanas en funcións porque se iba o decano por algún motivo. Eu, de feito, fora decana en funcións por 2 días fai moitos anos. Vale, como vedes, pois son entrevistas preparadas na aula e que o alumnado, neste caso, se desprazou. Temos a sorte, os que damos clase en Santiago e sobre todo no centro de Santiago, que temos acceso andando a moitos lugares onde pasan cousas importantes e iso permítenos algo que nos gusta moito, que é sacar o alumnado a facer os proxectos fora do instituto. Vale, tamén é certo que moitas veces é ao revés, ven xente ao propio instituto e as entrevistas realízanse no instituto. Pero eu creo que eso é un dos elementos positivos de dar clase nun centro educativo que está situado nunha contorna urbana e no centro da cidade. Quedan 5 minutos. Vale, vou máis rápido. 3 máis. A minaría na conformación da nosa identidade. Vale, este foi un traballo exemplar, foi un proxecto de traballo exemplar interdisciplinar entre física e química e tecnoloxía, onde se abordou como foi a nosa relación como pobo galego coas diferentes recursos, coa explotación de diferentes recursos mineiros ao longo da historia e como eso nos determinou como pobo. Hai un vídeo como de resumo de como se traballou nese proxecto, pero podemos ver. Estaban traballando na biblioteca. A biblioteca convértese dende hai 2 anos en aula casi todos os días da semana. Hai algún momento no que a biblioteca se converte en centro de ensino e en centro de motor de aprendizaxe. Vale. Outra das liñas de traballo que pusemos en marcha tamén co Paraugas de Identidade na materia de lingua galega foi a min contáronme, que nos permitiu achegarnos á realidade, á tradición oral das persoas inmigrantes. Cal é a relación das persoas, como integran as persoas inmigrantes na nosa sociedade, na sociedade de acollida, a súa tradición oral. E entón, en grupos, en parellas, o alumnado de cuarto da ESO entrevistaba a persoas inmigrantes procedentes dos máis diversos lugares do planeta, dende Irán ata Xapón, Rusia, e preguntábanlles que elementos da súa tradición oral, das lendas, dos contos, do seu país que lle contaban de pequenos recordaban, cales comparábanas coa tradición oral galega. Por exemplo, escoitamos a Olga, que é unha... Vine a Galicia para trabajar en la Orquesta Sinfónica de Galicia a los 20 años. ¿Podrías contar na tua lingua materna algunha lenda ou conto popular de transmisión oral do teu país? Sí, con mucho gusto. El cuento se llama El Nabo Gigante. Посадил дед репку. Vыросла репка большая-пребольшая. Como era o propio alumnado que buscaba os entrevistados, pedíamos a todos que lesen a mostra que uns fixeron cantigas, outros contos como Olga, que contou un conto ruso, na súa lingua original. E como sempre había como algún tipo de relación entre o alumnado e esas persoas, coñecidos, esas persoas axudáronnos a facer despois a traducción ao galego e de aí os subtítulos ao galego e demais. E permitiu traballar a tradición e a identidade tamén oral nosa e como e tamén a relación desa cultura coas culturas todas que chegan a nós e a nosa sociedade a través da mobilidade. E, finalmente, Somos Verdes, que foi un proxecto que
que puxo en marcha que se puxo en marcha na materia de bioloxía e xeoloxía e que implicou traballar durante o curso naqueles días que o tempo o permitía. A aula de bioloxía era como unha aula dual. Cando chovía, a clase dábase dentro da aula, cando facía bo tempo, a clase trasladábase á Carballeira de San Lourenzo, que é unha carballeira que está moi cerca do noso instituto. E entón, ao longo do segundo e do terceiro trimestre, o alumnado en grupos foi elaborando guías digitais ecolóxicas, como se denominaron, como esta. Hola, estamos aquí na Carballeira, ao lado do IES Elmirezú, donde estamos a realizar un proxecto para a asignatura de Bioloxía. Cada grupo ten un carballo asignado, onde terá que facer unha serie de probas para ir coñecendo o ecosistema desta zona. Este é o noso carballo, como podes ver, unha figura moi singular. A Carballeira é un lugar onde viven moitas especies de animais, entre eles algúns como pombas, gusanos e escarabellos. Tamén existen diferentes tipos de plantas que habitan na Carballeira. Estes dous tipos de seres vivos forman a biocenose dela. Vale, este é un dos, creo que se fixeron entre 8 ou 10 vídeos como guías ecolóxicas digitais, todas rodadas na Carballeira de San Lourenzo. O único que se lle pode reprochar aos visitantes da Carballeira é como acoidan. E a identidade ecolóxica, como paraugas, traballouse na propia Carballeira, fora da aula. Bueno, eran 6 liñas de traballo, pero calquera das outras 8 ou 9 deron resultados similares. Polo que estamos moi satisfeitas polo resultado que deu no primeiro ano de posta en marcha este PDI Tecendo Identidades. E agora remata Olga contando un pouco os desafíos para os cursos vindeiros. Sí, bueno, nada, dicirvos que me esqueceu de comentar antes, canto a organización, o primeiro trimestre foi únicamente de organización e diseño das liñas de traballo e a posta en marcha foi a partir de xaneiro. Moitos proxectos, moitos traballos chegaron a final de curso, claro, eso xa o comentaré despois cando fale dos desafíos un pouco. Como di Alexandra, bueno, pois estamos satisfeitas do traballo, dadas as características do centro, dado tamén que era o primeiro ano que dende a biblioteca se poñía en marcha un proxecto desas características. Conseguimos a implicación de 12 departamentos e de 20 docentes diferentes. E aparte, o proxecto contou coa colaboración de familias e poboación inmigrante, pois en a min contáronme, a colaboración da USC na entrevista das mulleres matemáticas ou da Universidade de Vigo tamén no proxecto de minería. E, ademais, desenvolveronse traballo non en todos os grupos, pero si en todos os cursos de ESO e de primeiro de bacharelato, co cal houve un número de alumnado moi grande, cunha implicación activa. A avaliación, polo tanto, é positiva, vista da cantidade de calidade de traballos presentados, pero houve debilidades, lóxicamente, ao longo do proxecto. Unha delas era que vos comentaba antes a Alexandra, a formación que non podíamos impartila como quixemos, aínda que sí que temos moitas horas o equipo directivo é xeneroso nese punto, porque sí que temos moitas horas e sí que temos un grupo grande. Pero hai moi mala infraestructura de informática, da aula de informática. Para ser un centro tan grande, non hai dúas aulas de informática que están sempre. Unha delas comparte, ademais, o profesorado de ciclos algúns días da semana. Perdón, teño que cortar, vale. Moi breve. A infraestructura fallaba. Fallounos tamén, botamos tamén en falta formación para a elaboración e o diseño dos produtos. Por exemplo, o blog, que investimos moitas horas e non estamos contentas co resultado final, non é moi atractivo, e aparte é difícil de atopar porque queda agochado baixo unha pestana de Tecendo Identidades que aparece no blog da Biblioteca Viaxe Elmírez, pero non é fácil chegar a él e non é fácil de difundir todo o que hai detrás. Na última reunión, na última xuntanza que tivemos todo o grupo de traballo, botamos en falta tamén, amosamos o interese en aumentar a interdisciplinariedade do proxecto.
É difícil porque supón moitas tardes e demais, pero implica, lóxicamente, un beneficio importante para nós e tamén para a aprendizaxe do alumnado. E un último aspecto, pero non menos importante, é que ao principio o tema o paraugas ese de tecendo identidades pareceu-nos maravilloso porque coincidía co que nós queríamos fomentar e a parte permitía a intervención de todas as materias, a implicación de todo o profesorado, pero nun primeiro momento sentímolo como grande demais. E custounos nun primeiro momento, xa remato, manter o fío conector. Creo que o resultado final é ben cohesionado, está ben, pero ainda así pareceu-nos que era importante acoutar un pouco ese espazo. E pasa a eso, acoutámolo a un período de tempo determinado que é a Segunda República. E, dado que o proxecto é plurianual, este ano estamos tecendo na Segunda República, empezamos a ver escodítico, coas reunións, a ver que sae. E máis nada. Bueno, rematamos a xornada coa intervención de Gonzalo Moure na Sala Santiago para os que queirades asistir. Gracias.